Que tal, señoras e señores? Pasa das 6:30 da tarde, é o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia, é o momento da Voltas co Prato, ese programa no que vostedes, os da casa, mandan as receitas todos os días, nós encantados de recibilo, porque os cociñeiros, se os poñemos nós, que pasen, por favor, e damoslle un forte aplauso a Xulio e a Begoña. Pedimos, que vos pasa? Nada. Que vos pasa? A ver, parei, porque vou vos contar a verdade, iba a decir merche, e dixen, ai, non é merche, é Begoña. É miércoles. Sí, é mércoles, é día de Begoña, ademais Begoña ven de gañar, despois de que Xulio gañase... Moitísimo, Moitísimas, eh? Rompinlle... Petixe dixeches que viñas a romper todo, eh? Sí, traía a machada en alto. Ves hoxe con ganas de revalidar? Non se confía moito. Sí, hoxe viño a revalidar, a ver o que pasa. Non vai revalidar nada, E ti que vai que? revalidar. Nada, non hai revalida hoxe. Nada? Nada, hoxe ano eu fijo. Vamos ver a receita de hoxe porque estamos na temporada de cociñar algo moi especial. Imos ver que é o que nos trae Isabel de Ordes. Buenas tardes, chamo-me Isabel e son de Ordes. Miña receta xa facía miña avoa. Chámase bolo do pote. O bolo do pote faise así. Faise caldo e despois antes de botar a verdura quítase agua. Esa agua botase nun bol e no bol botase fariña de millo da amarilla. E despois nunha sartén cortase touciño e cebola. E amasase ben a masa, fanse boliños e no medio dos bolos botaselle o relleno, a cebola co touciño. E a comer que está moi boa. Isabel dicía que era unha receita da súa avoa e Isabel probablemente, habémoslle preguntar, tamén é avoa agora. O sea, que esa receita ten que ter máis anos que Matusalén, non, Begoña? Que pasada, Sí, o que? Sí, preciosa, encántame. Touciño entrefebrado, touciño galego 100% do que temos en todas as casas. A ver, que imos facer con isto? Porque sempre estás quedando así un pouco, sabes, da auga. Sí. Ese che vai dar un ictus. No, era que estaba salivando co touciño. Begoña, que vas facer? Eu voulle facer caso á nosa compañeira. Mira que giadinho. A que nos ven facer, sí, é unha pasada, Sí. Encántame a receta, sí. Estou moi contenta. Home, é que na túa zona sodes moito da matanza do porco. Somos moito da matanza Na do miña porco, tamén, sí. pero na vosa... Sí, pero bueno, esta é unha receta tan antigua que ao final é moderna. Sí. Xa verás. Bueno, sí. Sí, Ben, xa verás. visto así? Tú comíchelo? No, Pois entón, cantos anos tes? 30. Pois xa é moderno. É moderno. E ti que vas facer? Eu non vou facer o... Xa estamos, o chile. xa estamos. Pero vou facer un prato con tociño. Home, claro, só le faltaba. Que querías facer? Como acelgas? Eu vou asar nunha pota. Como asar nunha pota? Asar nunha pota. Vou facer que a pota faga de forno e que se ase dentro o tociño. Ti eres moi especial, levar nos dentes. Eu levo moitas veces nos dentes, pero... Vas levar nos dentes porque intentas gañar e despois... Pero isto hai que intentalo. Veña, xa está. Pero vou coller unha Veña, peciña. a facelo. Veña, Eu vou a coller- traballar. Mira, eu vou coller o fresco. Carai, chámolle pardo. Eu vou coller o curado. Vale. A ver, contame, Beo, que quero saber que é o que vas facer. Vamos alá. Por mira, eu teño aquí, vou poñer a cantar. Oh, caldo! Home. Caldo! Como diría Mira. mi irmá, oh, como cheira. Este caldo de que é? Este caldo é de cocido. Oh, como Claro. cheira, eh? Ahora Que maravilla. vou no poñer a ferver. Vale? Yo. Pois ten a súa faviña, bueno, pois a carne toda do cocido e tal. É que cheira a cocido que bota para atrás, eh? Sí, Oh. cheira maravilla. Ten un cacho de unto Vale. e un pouco de patata. E que o único que lle falta é a berza para ter listo o caldo. Vale. Entonces, agora o que che vou a facer é o recheo que lle vou a meter no bolo do pote. Bolo do pote. O recheo que leva, vamos botar un poquinho de aceite, aunque, bueno, Está ao nove, antes non había aceite, Está o 9. Sí, Entón a mí- antes como se facía? ca grasa, Ca grasa. co pingo que che quedaba de facer os roxóns. Pero, neste caso, como ainda non temos roxóns, No, ainda non. botámoslle un poquinho para que sude un poquinho a cebola. A que altura matades vos en Berín? Nos, entre o 6 e o 8. Entre 6 e 8, claro. De como todos. diciembre. Ten que ser un día frío. Sí, ten que haber xeada. Ten que haber xeada. Sí. É sempre na ponte, porque é cando ven a familia de fora. Sí. Houve un ano que facía tanto calor que mataron igual, a carne non lle quedou o mesmo. Non quedou igual, pero Non, ten que dar tenso. Claro, home, se ten Claro. un sol que mataba aquilo, É verdad. podes a matar. A xente Que se non lle sabe, ocurre? a xente non sabe. Mira, e agora temos o touciño, Vale, e o da cebola aquí por que a botas? Va porque estás... porque ese é o recheo. Claro. E vou poñer aí o touciño. Mima que touciñazo. Bueno, Sí. recordar a xente da casa que o touciño podemos utilizar para 100 e pico mil millóns de cousas. Sí, bueno, home.
Porque que podemos facer co touciño que non sexa comida? Pois mire, unha das cousas que fago moito durante todo o ano é usalo para mollar a sartén cando fago as filloas. Bueno, claro, eso é habitual, que non é, claro, que non é comida, pero untalo para as filloas é mitiquísimo tamén. Churruscos, na miña zona fan son moitos churruscos. Oh, Sí, que ricos. que maravilla. Sí, E non podías traer uns churruscos tamén? traigo chus, non hai problema. Sí, home, traen uns churruscos. Pa semana. Ti vai picando e vou con Xulio. Muy Ya bien. estamos vendo o touciño de Begoña, imos ver como vai o de Xulio. Imos para lá. Pois eu ainda non empecé con el. Que ben. Vou empezar ahora. Notase Mira, que estaba tes esperando ganas por de ti. traballar. Teño, eu sempre tenho a traballar. Eu Sí, son traballador, ainda que és non creas. traballador. Ainda que non creas. Mira, vou a facer uns cortes así no coiro. Pero hai que ver que o teu touciño é máis da parte da carne. O coiro mala carne. Claro. Non? Sí, pero a ver, o touciño xa sei onde está. Pois é a parte máis magra. Eso, aí xusto, xusto. O touciño é o que me sobra a min. No, pouco Aquí. tes. Non? Mira, daqui... Por aquí, pa máis baixo. ou menos onde se acaba a papada a ti. Aquí? Por aquí. Pa baixo, Hasta hasta onde... Eso. Aí, aquí hai touciño cañotas para todos. Eso. O que necesitedes, hai touciño aquí para aburrir. Bueno, recordar a xente da casa que pode chamar o teléfono do programa para falar con nós, comentarnos as cousas que fan co touciño, 664-483419, facedes receitas para que utilizades todo. Admitimos de todo aquí no A Voltas co Prato. Aí imos repartir cartiños, como todos os días, 50 euros dunha vez e 50 do outro. E chegados a este punto do programa, creo que ten que vir a nosa convidada, Xulio, que che parece? Pareceme genial. Sí, pois veña, imos chamar, damoslle un aplauso a Isabel de Ordes, un aplauso para ela. Que tal, como estás, Isabel? Bien, bien, bien. A recontrachéjate aquí. Isabel. Muy bien, Ven que aquí. ben huele. A ver, así que eses bolos do pote xa os facía Miña a túa aboa. Hombre, que daquela había moita fame. Claro. Tiene por eso. E ti os bolos do pote, quer dicir, indo as faz a día de hoxe? Alguna vez sí, Ola, sí, tens que dar xeito, porque son ricos. Uf. É que agora estaba falando dos bolos do pote e estame entrando a min ganas de comelo porque nunca os comín. No, pues son moi Eu ricos. tampouco, Son moi ricos, Eu Sí, nunca os sí. comín. Son moi bons. Pois mira, tío, hoxe vamos probar algo que nunca probamos Pois na está nosa moi vida. bons. Ves? Pois sí. Vamoslle comentar a receita, pois Xulio, mira. do teu touciño. Mira, Isabel, eu teño touciño Se está descebrado por aí, fresco, sí. botei un poquinho de sal e pimenta e fixen uns cortiños no coiro para que me axude a cociñalo, para que non se me poña tan... Sí, sí, para que non se me retorza tanto. E aquí teño unha cazoliña cun pouquiño de aceite, entón o primeiro que vou facer é marcalo. Vale. Vou marcar polos 4 lados e despois vou facer unha especie de forno con esta pota e catapa. Vou ir botando un facer ao forno aí. Claro, Asalo nunha... Vou ir Nunca. botando un chisquiño de auga e vou volver a tapar, porque Home, o sen propio saber, vapor porque grasa que me ten axuda a pouca. cociñalo. Sí, ese de moita grasa non é, No, verdad? por eso lle botei un poquinho de aceite para que me axude a Sí. cociñalo. Este é super sencillo de facer, e telo ali nunha esquina da cociña e vais facendo solo. Hai que estar preocupado simplemente de botar un Botarlle poquinho de auga. auga. Un poquinho de auga de vez en cando, simplemente para que non se queime e para que o vapor que vai xerando que nos axude a... Mire, ves, marco, pamba, Marcando. media volta. Vámoslo marcando. Sí, sí, E unha vez que o teñamos marcado, cando íamos empezar a botar o... sí, muy ben. Auga. E despois, aquí teño unha poquinha de pataca que vou cocer, porque vou facer unha cremiña de pataca que vai ser a base. Vou facer unhas xudías con touciño de toda a vida, pero vámonos a cambiar un pouquiño, porque non vai ser touciño curado, Vale. entón vou facer a pataca, a xudía e o touciño. Como Vai quedar moi ves? rico. Como Moi ves? rico. Moi Isabel? tenro e moi Se rico, huele xa moi verás. ben. Velo ben, verdad? Sí, moi ben, moi O ben. viruli que dá justo, verdad? Ah, sí, Pois vamos ver o de Begoña. Se ven. da gana de comer. Xa da gana de comer. Mira. Arrímate aquí, arrímate. aquí, Begoña, arrímate. sí, Begoña está Arrímate aquí. facendo... Mete aí o nariz, mete aí o nariz. Sí, no me fai falta. Que está mi madre, sí. Tal cual. Mira que bonito, ¿eh? Tal É como cual, o teu. color, sí. xa. É como o teu, sí. Sí, sí. Bueno, vou intentar facelo o mellor posible. Sí, Seguramente sí. que non chegue igual á receta, pero bueno, vou intentar facer o mellor posible. Sí, sí, xa... Que é unha receta ben moi rellena bonita. e sí, sí. O recheo é así, non? Sí, sí. Vale. Bueno, nesta pota tiña un caldo de cocido e agora botáchelle... Estou botando a berza. Sí, a berza. Sí, Que si estou tampouco botando a non berza. se fai caldo, pois coces unhos huesos e saca a agua que vale igual. Cocendo uns osos. Claro, sí. Xa che va a agua, ves? Necesita que leve Pero agua bueno, de grasa. Pero bueno, si tes o caldo dun cocido, que fixeche na casa... Antes era así, Claro. co caldo, sabes? Sí, Claro. sí. Bueno, hai xente que fai a sopa do cocido. E que agora pode facer. vou facer así, con Sí, esta e a fariña, mira que esa, bonita. a daqui, sí. Non a blanca, sí. Bueno, hai que explicar á xente o tema da fariña. Aquí Unha temos... fariña de millo, Aquí temos, hai amarilla. algo que está amarilla. botando fume Sí. aí de Xulio, mire, ves o que está cocendo. Sí, porque Porque se era botei así, a auga. Xulio, o que?
É da botei molienda, auga, que antes había. Este aquí un forniño montado xa. E agora eu vou engadirlle un pouquiño máis de unha fariña un pouquiño máis fina, que tamén é de millo, para que me axude a aglutinar. Sí, porque a mi mala de traballar, de traballar, Sí, sí. Moi Agora mala. vamos a botar así. Vale, dous tipos de fariña, non? Para que o vexa a xente na casa, dous tipos de fariña. Unha máis moída que a outra. Unha máis gorda que a outra, sí. E Perfecto. agora voulle botar, Ah, vamos a escaldar ese millo amiga. ca Sí, hai que fazer así. co do caldo. Estás seguindo a receta? Sí, sí. Sí, estás contenta, Isabel. Ai, sí, hombre. Estás contenta, que te estou vendo eu, Que é unha receita da boa que estamos facendo aquí na televisión. Así dá gusto, A verdad? boa, sí. Ves? Que daquela, jolín. Entón- Había que cociñar. Eu non teño medidas. Entón vou na collendo por ollo. Bueno, tampouco había medidas antes, No, No, entón, Era vou por ollo. collendo, pois, Ibas botando, Hasta que se vaya aglutinando, que ves que podes facer unha pelotiña. Claro. E é o que vou facendo eu. Sí. Perfecto, pois Isabela, cal ves mellor dos dous? Hombre, vexo moi ben os dous. O de Julio moi ben. Begoña parecese máis a miña. Xa, pero cal saberá mellor? Hai que probala. Hai que probala. Bueno, vouche pedir que te sentes na zona de sufridores ali, vale? Sí. Dámoslle un aplauso Ali. a Isabel de Ordes, que está connosco no Voltas co Prato do día de hoxe. E, mentras tanto, contámoslle 4 cousiñas á xente sobre o cociño, porque chega o frío. É novembro, e con el que chega o San Martiño, a sacrosanta festa para os galegos. Nestas datas é mal momento para ser porco, digo polo eu. Non vou entrar en detalles. E logo, onde está o touciño? Logo de retirar o magro, aparecen os lardos. Unhas follas de carne e graxa que van pegadas ao coiro do defunto. En moitos casos acaban salgados na artesa para ir tirando ao longo do ano. E noutras, pois non. O touciño é moi versátil, en caldo ou cocido, para fritir ou en bocadillo, para untar nas pedras das filloas ou tixolas varias e tamén para bocadillos contundentes. A lista non ten fin. E si, señoras e señores, temos festas do touciño. En Noalla, Sanxenxo, fan boa troula. E na Bretoña, Pastoriza, teñen a da bola de liscos. E no Aiazo, que direi ben, Frades, celebran a festa da merenda e fan tortilla con touciño. É que Galicia é unha maravilla. Tortilla con touciño. Xulio, tortilla Eso, con touciño. Eso tupe máis as venas que a nosa hamburguesa, Eso sí, eso Cuidado, probablemente, Cuidado. lle coste aí bombear, Pero non? ten que estar buenísima, Buah, eso ten que ser Está unha buenísima. maravilla. Vin que antes estabas botando moito fume, estaba botando Sí. moito vapor, non? Claro, porque botei auga e tapeino. Para que? Para que ese vapor sube moitísimo a temperatura de dentro da cazola e o que Claro. nos fai é axudarnos a... Claro, botaría un poquillo de auga. Non destapes, Non ves? hola, mira como sí, se fixo. non, xa vai. Bueno, isto foi un pouco de maxia da tele, Sí. Pero xa vai, ves? E durante collendo. canto tempo tens que estar facendo, máis ou menos? Durante unha horiña máis ou Unha menos. horiña? Nunha horiña estaría feita. Pois hai que ir facendo... Esta que é delgada, Vale. Se se fixera nun forno normal, por exemplo, que isto mismo podemos facer nun forno, sin necesidade de andar botando auga, pero o tema do consumo do forno, Aí está. Gasta moita luz. botaríamos un poquinho de auga, envolveríamos en papel albal e 2 horiñas no forno. Vale, o sea, máis tempo A botaría no uns fogo. 140, 150... Moi ben, temos as dúas opcións, podémoslo facer na pota ou no cazo como fixo Xulio, podémoslo facer no forno, pero leva máis tempo e consume máis, non estamos Eso é. para andar tirando cartos. Non estamos para eso. Non andamos. E agora que vas facer? Sacaches outra... Mira, ahora puxen outro caciño, porque o que vou facer é escocer estas xudías. Ah, vale. Vou a dar unha cocedura rápida, porque estas son Os moi tenras. feixóns verdes. Os feixóns verdes. Ajá, vas a aprender comigo, Sí, ao final sí, Feixón? Feixón verde. Moi ben. Entón, tan pronto nos ferva, vamos a botar un feixóns, poquinho de sal, e vamos a botar os feixóns, vamos a deixar un par de minutos solamente. Vaslle botar os feixóns e tamén os allos, ou... No, os allos Os vamos allos a facer un recidiño despois Vale, para saltealos. Primeiro vamos escocer. Perfecto. Estou vendo que ao final é un... O sea, leva ingredientes bastante habituais na cociña galega. O sea, Claro, o é que facendo son, aquí. ao final todos comemos as xudías con xamón na Correcto, casa. feixóns. Neste caso, os feixóns verdes. Neste caso, o que facemos é cambiamos o xamón Vale. polo noso tociño Moi interferrado. ben. Pareceme Que ben. vas a ver como está de tenriño. Hola. Eh? Vamos cortar. Vámoslo cortar. E mira que se desfai. Quero probar? Sí, claro. Sí, quero... Isto teño que probalo. É que o vexe a xente da casa. Aparta isto de aquí. Pero aparta ti que te pode facer algo tamén. Isto, non? Eso, A ver. Vou. Está crucentiño o coiro, está tenriña a carne. Mete ou non mete? Mete, home, mete. Como a ves? Hai un pouco máis, ou? Para despois.
É que non nos saborei Está ben. un poquinho soso, non? No, está boísimo. Un poquinho soso. Está boísimo. Oh, que Agora maravilla. tapámoslo aí. Bueno, vou ver a ver se me dá algo de probar. Hasta o Begoña. momento. Non creo, vexo un pouco verde, Tú sí que estás Vou ver, a ver. verde. Begoña, que? Como as Dima. fabas, tan verde como as fabas. A ver o que eses bolos que estás Mira, facendo. estou facendo xa os boliños. Mira, ves? Agora, collo un pouquiño desto que fixamos aquí, quero que se vexa ben. Temos o touciño aquí, poñémolo Boa. dentro. Boa. E eu que fago? Boa. Para axudarme, que pasada, Isto é unha pasada, mira, e agora cerrámoslo así. Eu axúdome cun pouquiño de fariña para ir apretando. Como lle chamas a isto? Bolo do pote. Como? Bolo do pote. Por 50 euros, señoras e señores que están na casa, por favor, collede o teléfono, comezade a chamar, porque hoxe cociñamos touciño e cociñamos Bolo do pote. que é o que cociña Begoña no A Voltas co Prato no día de hoxe. Como se chama a receita? Bolo do pote. 664-483419. Aí teñen o teléfono, poden chamar e gañar 50 eurazos. Que veñen moi ben. Mira, eu apóñome así con un pouquiño de fariña así meto o dedo. Para facer o que? O bolo do pote. Vale. Veña. Pois xe ten que acertar, Non, xe digo eu. Madre mía. Pero vexo que o aplastalo salche como a Claro, grasiña, no? claro. Aceitillo. Sí. Mira, e agora, Dios. vamos a poñer aquí. Mira como está fervendo. Pol... Hoxe a chamada foi rápida. Demos moita pista. Claro, é que demos moita pista. Vamos ver, veña. Hola, que tal? Boa tarde. Hola. Hola. Maite, se tes a televisión encendida é mellor que lle baixes o volume. Son meus pais. Son teus pais, vale. Dalle un bico a teus pais, home, dalle un bico a teus pais. A ver, Maite, supoño que quere dar 50 euros. Hombre, por supuesto, Claro. siempre. Si son caídos do ceo, verdad? Claro. Quen di que non? Hombre. E vos sodes moito de touciño na casa, ti, teus pais ou non? Si falta o touciño na miña casa é un problema. Xa. É desto de quen acabou o touciño? Miña Non. nai. Ah, tú nai. Bueno, e algunha vez fixestes a receita que está facendo hoxe Begoña? No. Vale, pois aí vai a pregunta. Como se chama a receita que está facendo hoxe Begoña? Bolo do pote. Ben. Moi ben! 50 euros. Que van para neda, 50 eurazos. Oiches, e a receita que está facendo Xulio algunha vez fixéstela ou non? No. Tampouco. Bueno, pois, oiche, tes que ver o programa, anotar as receitas e xa sabes, aprender a facelas. Pero Claro. xa estou vendo o programa. Así me gusta. Non de facer discos. Así me gusta, vale, moi ben. Empanada de liscos, Oh, que rica empanada de liscos, Buah. Bueno, mandoche un bico enorme, vale? Gracias. Gracias por chamar, veña. Chao, chao. Un saludo a todos. Chao, chao. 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 Ai, que maravilla. Bueno, estás metendo aí os... Estou metendo os bolos boliños, no non pote, ves? No caldo, carfab... Madre mía. Mola, É que me Mola está moitísimo. me dando un baixón de tensión. Sí, unha baixada de tensión. Isto é o mellor para a baixada de tensión. Sí, verdad, O para subila de golpe. Caldo con touciño, súbeche rapidísimo. Barrita enerxética. Oh, que maravilla. Despois a xente vai ao supermercado a comprar barritas. Pa qué? No. Pa qué? Tendo os bolos do pote de Begoña. Home, claro. É que... De verdad. Ai. Aptos para celíacos. Atos para celíacos. Claro, ainda por son de riba. millo. Son de millo. Mano, teno todo, moi ben. Pois ti vai dando meneito, que vou con Feito. Xulio. Mené. Bien. Xulio, tes moi difícil, non é por nada, Non quero ser agonías. Pero tes moi difícil... Pois non seas. Sin ser agonías, tes moi difícil ganarlle a Begoña. Joder, sempre me fas igual, cañotas. Sempre vas po equipo contrario. No, Terma pero é que... Terma aburrido. Pero é que si sempre gañas ti... Pero se non gaño casi nunca. Non que va. Teño así... Bueno. Tivo aí unha rachiña. Que Mira, estás facendo aí? escurrín a pataca, Ajá. ahora botolle un poquinho de nata, Ala. porque quero que sea unha cremiña pasta de pataca que non sea un puré, vale? Como crema basta, a que te Unha- refires? Unha crema non tan líquida como unha crema pataca, que sea Vale, que entre sexa un puré e unha crema. Vale, perfecto. Entón, rectificamos de sal, un poquinho de pimenta. Que ben. Isto para acompañar, non? Isto vai ser a base. E agora botamos Moi ben. un poquinho de aceite virxe. Moi ben. Eso que vamos a hacer é triturar. Atención que Xulio quere remontar. Xulio quere remontar. Eu non quero remontar, eu quero gañar. Eu xa... Sí. Eu, inda Vas inda que perda, vou triturar, pero inda... Sí, pode Tarda ser, un é que aquí cousas máis difíciles fixeches. Sí, verdad. É máis raras pasar neste programa, Sí. Pero Oye, ti sempre dudas de min. No, cañotas. non vou dudar de ti, pero mira, mentre ti vas triturando, porque vas triturar, sabes que vou facer eu? Que?
preguntarlle ao público. Xa que temos aquí, home, claro. poida estar xunto ao público e pregúntolle, vale? Ti vai triturar, dalle. Sí? Dalle, sí, un pouco público. A ver, vamos por aquí. Primeiro vamos preguntar á convidada de hoxe. A ver, como estás vendo a situación, Isabel? Moi boa, moi ben, sí. Huele que alimenta. Sí. A da gana de ir para ali como a ti. Ves? Que dache ganas de estar ali no medio, verdad? Sí, é de probar. E ti, falando das receitas do touciño, si ti algunha vez fixeches receitas con touciño que non sexa isto? Sí, bueno, empanada de touciño tamén se fai con torriscos. Que rico está eso tamén, Sí, moi rica, sí. Voulle preguntar aquí ás veciñas a ver que pensan. Sí, claro. A ver que pensan. Hola, boa tarde. Hola, buenas Como tardes. se chama? Estrella. A ver, Estrella, cónteme, como ule o plató? Fenomenal. Sí. Abre o apetito. Oi, se te apetece comer algo, ahora cando rematemos, podes probar. Ai, un bocata, así. Un bocadillo, sí. Un pouco de touciño. Un bocadillo de torrillos. torrillos. De torrillos así por medio. Así. Eso cae no se baba aquí a todos, A todos. A todos, Tes aquí aos compañeiros todos, mira, a ver que di esta. Vamos a preguntar a esta, a ver. Vostede como se chama? María Jesús. María Jesús, non me diga que non se está derretendo. Bueno, Porque, bueno, porque eu non son moito de grasas. María Jesús, Non son moito de touciños, No. eu. No. acabamos de encontrar a única galega. A única, Sí. A única. Mire que hai galegas en Galicia. Pois hai unha, e está no plató do Voltas co Plato, cando estamos cociñando touciño, que non lle gusta. No, Bueno. nin os torresmos, nin... sabe. que perde. Mira, vouche dicir unha cousa. De todo se sale. De todo se sale. Incluso de non comer grasa tamén se sale. Moitas grazas. Grazas. Un aplauso para as convidadas doxe que están con nós, con a Voltas co Prato, son maravillosas. Dá gusto falar ca xente así que nos ven ver. A ver, Xulio, como vas, querido? Mira, estou sacando xa os feixóns verdes, Ajá. Eh? Que ben aprendiche a palabra. verdad? Sí. E agora teño aí un poquinho de aceite con allo e vou dar unha salteada Ajá. para que me colla todo o sabor do allo e do Que aceite. maravilla. Que maravilla. Entón, isto vai ser, xunto co puré, a base do meu touciño asado. Moi ben, moi Que te ben. parece? No, a mí Mira que parece... mira que cor verde máis- Digoche máis de boa. verdad que eu non contaba, pero estás levantando o ánimo da parroquia. Sí. A parroquia xa está falando aí, En Bueno. serio. A parroquia sempre, o sea, Xulio sempre acaba sorprendendo. Sí. Sempre. Ás veces. Pa ben ou pa mal. Eso é. Pero sempre acaba sorprendendo, Eso ele é. é así, verdad? Bueno, entonces entendo... Todo pode pasar, esto... Entendo que vas a empezar a empratar, non? Sí, cando En breves. ti me mandes. Isto están xa así ao dente, así que vou empezar a emplatar. Pero mando eu, acaso, aquí. Ti, el jefe. Ah, vale. Si Mira. Pois veña, en plata. Moi ben. Aí está. Mira, a base do... Mira Parece que, maones mira que eso. textura boa ten. Ten razón que ten como unha... É como unha crema A un ver, poquinho máis espesa. podo probalo? Sí. Xa saben para probar. Sí, mira. A ver. Xa que estamos... A ver. Queresme facer isto? Fai moito tempo que non Hai o moito fago. tempo que non se fa. Veña, va. A ver, venga. Esta por quién es? Esta por ti. Por mí. Veña. E por ti. Venga. Venga. Ah, que mola, eh? Joder. Dimo Ao final vai... Dimo a min, antes de dicirlo a Galicia. Ah, que mola. Mola, E agora dillo a Galicia. Mola moito, Xulio, mola moito. Vai sorprender. Ai, Dios mío, que home. Ah, Mira, e agora vas colocando vamos a poñer os feixóns por riba. os feixóns. Ala. Mira que color máis bonito teñen, Sí, é que o bonito do feixón é que ten un verde chulo, verdad? Claro. E aquí Sí, sí. colocamos... E vas poñer o touciño. Buah, que pasada. Vamos chamar a Isabel, de paso, mientras que vas rematando, vamos chamar a Isabel que veña, porque lle chegou o momento de probar. Por favor, que veña con nós, coa convidada de hoxe, Isabel de Ordes. Un aplauso para ela. Vamos a ver. Isabel, solo mira. Sí, no, Mira. solo olor xa. Xa está. Cheira, Non podes verdad. facer nada máis, ahora tens que vir comigo. Cheira que alimenta. Tens que vir comigo. Gracias. Vente. Ti Non crees que teño o algunha mellor opción, remonta, O mellor remonta. Vente. Vente pa aquí. Ponte aquí. Eres moito... Ponte aquí. Aí vamos. Aí. Poño aquí. Ai, Isabel, mira ese boliño. Sí, é o Ai, caldiño, É o cal. Que me ven ahora para cenar. Bolo do pote. Cantiño. Bolo do pote. Bueno, Vome poñer como unha pois aquí estamos. Tes aquí os cubertos. Isabel vai probando as dúas receitas. Eu vou repartir 50 euriños porque ainda non fixemos a segunda pregunta, pero vámola a facer en directo, que nos gusta moitísimo facer as preguntas en directo. Veña, vamos alá. Sin pista. Sin pista ningunha. Vamos alá. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, cañotas, ¿qué tal? Que tal, José Luis? Como estás?
Ben, eu non me conoce, pero ti conoce, que te moito que canto mellores goles que a ti. Ai, porque ti escoitabasme entonces cando cantaba goles na radio. Sí, pero eu fago mellor que a ti. Bueno, eso habería que velo. Bueno. Veña, vamos alá, vou intentar darche 50 euros, vale? Vale, amigo. A ver si sabes a pregunta. Quen fixo o touciño asado? Pois aí o da túa izquierda. Que se chama... E o Melenas, o da coleta. Que se chama Xu... Xulio. Correcto, 50 euros. 50 euros. Gracias. Oiches, o Melenas Dime. cociña ben, É un crack, É un crack. Bueno, José Luis, pois cando queiras un día facemos un pique aí de narración de goles, vale? E vouche ganar, fijo, E ves un día tamén aquí ao Voltas co Prato, vale? Cando queiras, se me invitas cando queiras, vou. Estás máis que invitado, un bico xigantesco. Gracias, amigo. Veña. Chao. Ai, Isabel. Que difícil. Isabel, estou-te vendo un pouco nerviosa ahora, porque viñas moi convencida dos bolos do pote, pero ahora xa te vexo dubidando. Non quero que me digas nada. No, pero está todo moi difícil, Está todo moi difícil. Por unha banda temos os bolos do pote que fixo Begoña seguindo un pouco a receita que traía Isabel da súa aboa, xa. E polo outro lado temos o touciño asado de Xulio con feixóns verdes e esa camiña de pataca, non? Pataca, eso é. Probáralo algunha vez así? Que? No. Probáralo? No, nunca. Xamais? No, pero fareino. É moi fácil de facer. Faralo? Sí. Bueno, pois chegou o momento, de verdade. Voulle coller as mans aos cociñeiros. É que é moi difícil. Xo sei que é moi difícil. Si fose fácil non sería un programa de televisión. Pero... Espera. Vouche fazer a pregunta de rigor. Isabel de Ordes, para ti... Que É tensión, complicado. Arranca, gañotas. Quen gaña o a Voltas co Prato do día de hoxe? Pois eu, Xulio. Xulio! Bueno, hoxe sí que saltou a noticia, Hoxe sí que saltou a noticia. Pero escoita, a ver, espera. Antes de despedirte, a ver, ponte aquí ao meu lado. Por qué? Por que escolliches o de Xulio? Home, porque está distinto, é moi rico. Está rico? Está moi bo. Bueno, O de así. Begoña está moi bo. probando tú tamén. O de Begoña está moi bo. Pero mira, polo menos sorprendeute, porque ti viñas moito polo bolo. Sí. Non? Sí. E ao final, mira, Está moi bo o bolo, está moi bo o caldo, pero... Que maravilla. Encantoume. rompeu a túa xeira dun programa. Pasáchelo ben, Isabel? Sí. Nós encantadísimos de que viñeras. Vale, gracias. Tens que volver outro día, vale? Gracias por invitarme. Vos tamén falastes ben, compañeiros? Sí, moi ben. Sí? Nos pasamos sempre. Bueno, pois nós marchamos, señoras, señores. Mañán hai máis Quen anda aí. Mañán hai máis A Voltas co Prato. Quedan agora coa actualidade do Hora Galega. Chao, ata mañá.